Para manter limpas as estradas nestes días de xeadas e de neve é imprescindible o sal. En Cervantes, na montaña de Lugo, investigan quen abriu a porta do silo onde se almacena. Derramáronse unhas 20 toneladas. Váixenos moi difícil de entender o motivo que levou a unha ou a varias persoas a romper o candado que pechaba este silo e forzar a porta para que se derramaran así as 20 toneladas de sal de mina para limpar as estradas que contiña este almacén. Unha vez máis, demóstrase que hai xente para todo, persoas que actúan sen pensar nas posibles consecuencias que poden ter este tipo de actos. Pois moi malo, a máis no tempo que estamos. Callar que é unha nevada horrible. Imagínate todo o saleiro vacío. A xente que se enferma alguén por degrada ou por aí arriba non hai como pasar. Está todo, as carreteras están horrible. Eso non se pode facer, hombre, hai que ter un pouco de decencia. Na farmacia da localidade a reacción foi a mesma. Se derramaron ben non estará, digo eu. É imprescindible que boten sal na carretera, entonces inhabilitar o saleiro, pois claro que non é adecuado. Fai moito daño. Pode haber hasta accidentes por non haber sal. O silo está completamente baleiro, co cadeado roto. Un chiste malo, unha broma pésima que obrigou a área de xestión da Deputación de Lugo a mercar sal mariño de urxencia para evitar que se formen placas de xeo nas estradas. Se cadra, os que derramaron a sal a mantenta non pensaron en que este sal é un ben de todas e todos e que cando se bota nas estradas é para evitar accidentes.